O gran público soubo de ti por Operación Triunfo, non? Que recordo tes do teu paso por aquel programa e o segues neste momento? Sí, o sea, sí que o sigo, pero evidentemente non dunha Claro. forma no 24 horas ni nada, pero sí que o sigo porque pareceme un formato que realmente nutre ás persoas que Claro. están ali dentro. Eu o recordo é moi positivo, o sea, é moito máis positivo que outra cousa. Evidentemente hai cousas negativas, Claro. como en todo na vida e en todas as áreas, pero co paso do tempo eso dilúyese, quedase o que realmente sacas en positivo desa experiencia. E ao final pues, era estar nunha academia todo o tempo para a música, que ojalá ahora ter eso, non? Hai moitos artistas que pasaron por este tipo de programas que co tempo lles pesa a etiqueta de triunfito, por exemplo. Non sei se no teu caso eso foi en algún momento un peso ou... A ver, eu como creo que é máis de cara ao público, como que non... A veces sinto como que non chegan a escoitarte, non? Claro. Porque sales de aí. O cal ahora me parece un pouco ridículo incluso, porque hoxe en día, o sea, hai moita diversidade de artistas, compositores que entran ali que non ten... o sea, que che pode gustar perfectamente o que fagan despois a súa música. Pero sí que hai como unha certa, non? De chegar a escoitar, non? Claro. Despois, cando te descubren, pois, se lles mola, pois, ao final é música. Se che gusta, pois, escoitala e punto, non? Pero, sí, quizás o sinto máis nese sentido, de cando chegan, sabes, chegar a mí. Claro.